Hola pequenos, ¿qué tal? Como van estes días sin clase aí por casa? Bueno, como vedes, todo nos toca traballar un pouquiño e temos que seguir estudiando e facendo cousas, vale? Estábamos falando os profes que igual vos propoñemos unha actividade para traballar a expresión escrita e a expresión oral estes días na casa, vale? Xa sei que tedes moitas actividades e todo, pero seguro que tedes un anaquiño de tempo para facer isto, e así tamén practicades, vale? Mirad, a cuestión era pois, facer como un pequeniño diario. Eu vou vos dar, a vos os de sexto, vou vos dar dúas opcións. E se podedes compaxinalas, pois tamén vos sirve, non? Pero o que queira facelo por escrito, que o faga por escrito. E o que queira facer en vídeo, pois gravando, pois que faga unha grabación ou un audio, vale? Gravas a si mesmo, por exemplo, e despois envíame. Sería facer un pequeniño diario de como levades estes días de traballo na casa, vale? Sin colexo e todo. Xa sei que non vai a ser fácil porque cambian moitas cousas e tedes que botar moito tempo na casa sin sair e iso tamén pois influye na vida, na convivencia, influye na gana de traballar, influye en todo eso, vale? Entón, se podedes ides anotando nunha libretiña, nunha libreta pequena que teñades ou nun folio, por días, pois o que facedes, a que hora traballades, como vos sentides, que facedes pola tarde, etc. Vale? E os que gravedes, colledes ou ben cunha tablet ou con móvil, co que teñades a má, facedes unha pequeniña grabación tamén do que estades a facer, vale? De como estades a vivir eses días que estades na casa sin colexo, porque ao fin e ao cabo é unha experiencia diferente á que estábamos vivindo todo este tempo, non? Para nós e para vós é algo novo, que non sofrimos estes estados destas situacións nunca, non? Entonces tamén debemos de deixar constancia de como o pasamos, non? Así que eu vou vos deixar o vídeo este no blog e vou vos deixar un enderezo electrónico donde lle vaiades a enviar a teacher pois eses pequeniños vídeos, vale? Pero como un podcast pequeniño, dunha grabación pequeniña, pode ser un audio ou pode ser un vídeo, como vos queirades, vale? Deixámosvos esa opción. Case mellor un audio, porque así non temos que andar ca grabación de vídeo ni nada deso. Senón un audio, de como vos sentides ou que facedes, solamente, vale? E o pasades a teacher, vale? E así, pois, polo menos temos constancia todo, de traballades a expresión oral e a expresión escrita. Ok? Bueno, pois, ala, a seguir traballando, vale?